Moi boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comezo a esta sesión ordinaria do Pleno da Corporación do mes de xullo, a última antes das vacacións, do período de vacacións do verán. No punto número 1 da orde do día, a aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior por parte do Grupo Popular. Alguna cuestión con respecto ao borrador por parte do Grupo Socialista? Entendo entonces que se aproba por unanimidade a acta da sesión anterior. Punto número 2, festivos locais 2020, aprobación sin procede da proposta presentada polo Grupo de Goberno. Ten a palabra para presentar esta proposta María López, Concelleira de Promoción Económica, Turismo e Comercio. Como ven sendo habitual, a Xunta de Goberno local propón, según conversas anteriores cos comerciantes, aprobar como festivos locais para o ano 2020 o 25 de febreiro, martes de Entroido, o 12 de xuño, Verres do Boi, o cal sometemos a votación. Por parte dos grupos, Grupo Popular. La verdad que resulta incomprensible que desde o Grupo de Goberno Municipal se siga propoñendo como festivo local o día de martes de Carnaval. O martes de Carnaval en Allariz non é un día especialmente significativo, é un día de Carnaval como hai moitos días de Carnaval no resto dos concellos da provincia. Sin embargo, as festas de San Bieito son especiales de Allariz, son as tradicionales de Allariz. A única explicación posible que se pode dar a esa insistencia en decir que se manteña como festivo local a martes de Carnaval é que se queran fundir as festas tradicionais de San Bieito. É a única explicación racional, non hai outra. A voce que o están intentando, que están conseguindo. Nos apoiamos, como non pode ser de outra maneira, o venres da festa do Boi, que debe seguir sendo porque agora mesmo é a festa de referencia principal en Allariz. Pero as festas tradicionais de sempre de Allariz son as de San Bieito. Por que ese empeño en fundir as festas de San Bieito? Poden non explicar, ni siquiera a ponente da moción se molesta en explicar por que, cuáles son os motivos para defender o martes de Carnaval en lugar do venres de San Bieito. Como vamos votar, van salir votos a favor 9 despois os que salgan, pois non fai falta molestarse. Para qué? Pero merecemos unha explicación. Merecemos unha explicación. Nós, desde logo, vamos a votar en contra, porque queremos que sea festa local a de San Bieito, xunto o venres das festas de San Bieito, xusto co venres da festa do Boi. Por parte do Grupo Socialista. Boas tardes a todas e a todos. Eu, como ven sendo habitual neste tema, anunciarles un voto favorable. Ben, no que ten que ver co que estaba cos argumentos que esgrimía o portavoz do Grupo Popular para non apoiar esta proposta, eu teño que decir que nós levamos explicado en moitos plenos xa cuáles son as nosas razóns e os nosos argumentos para presentar esta proposta e non outra, e que teñen que ver con que esta é unha proposta que partiu dunhas conversas e dunhas reunións coa Asociación de Comerciantes, cos hosteleiros de Allariz, nos que se veía que a proposta máis razonable para as festividades locais era esta. Nós, efectivamente, compartíamos tamén a idea de que esta era unha proposta razonable, que era unha proposta axeitada para Allariz, e compartíamos con eles unha parte dos argumentos que viñan a decir, entre outros, que a festividade, o festivo local, o venres de San Bieito, se fora festivo local, en realidad para eles sería un día laboral convencional, porque a inmensa maioría deles terían as portas abertas igual, estarían traballando igual, estarían funcionando, e, por lo tanto, para eles non se suporía tampouco ningún día a maiores, e que económicamente para eles lle resultaba mellor, posto que había unha actividade económica xa importante o venres de San Bieito, resultaba mellor que o martes de Entroido fora festivo. Eu creo que eso, efectivamente, é a única diferencia que temos, porque eu creo que con respecto ao venres do Boi se que hai unanimidade en que o venres do Boi é un festivo importante para o disfrute da festa. Eu creo que por parte do Grupo Popular tamén existe unha añoranza no que ten que ver coas festas de San Bieito, que posiblemente teña que ver máis co sentimentalismo que coa realidade, Eu, a verdade é que me olvidei, eu decía ao Grupo de Goberno antes, cando estábamos, olvidei porque encontrei
o programa de festas de San Bieito do ano 89, e encontrei o programa de San Bieito do ano 85, e en realidade, vendo a primeira programación, e sinto non terme acordado de traelo a este pleno, vendo a programación, é verdad que existe unha añoranza que non ten nada que ver coa realidade do que eran aquelas festas, non? A programación daquelas festas era banda pola mañán, orquesta pola tarde, banda pola mañán, orquesta pola tarde, banda pola mañán, partido de fútbol, orquesta pola tarde, e banda pola mañán, orquesta pola tarde e fogos artificiales. Punto. Absolutamente. Non había ni unha sola actividade máis en esa programación. Dicir que é verdad que sempre, bueno, pues hai unha añoranza así, unha melancolía cando se recordan outros tempos, pero a realidade da programación das festas de San Bieito tamén era aquela. Dicir que eu creo que agora, independientemente de que as festas tradicionais, as festas patronais en todos os sitios, salvo cando se fan contratacións, que nos creemos que aquí non deberíamos facer, pois tipo destas orquestas agora que poden estar tan de moda e que teñen un coste elevadísimo para as arcas municipales, salvo casos como esos, as festas patronales, efectivamente, e en momentos que non son como os de antes, porque hai ofertas moitísimo máis variadas e hai ofertas en cantidade e en calidade ao longo de todo o ano, de unha forma moi importante, non? A Galicia é un bo exemplo dese calendario festivo que hai ao longo de todo o ano e, por tanto, as festas patronais ni en Allarín ni en outros sitios representan o mesmo que representaban as festas patronais hai 30, hai 40 ou hai 50 anos, non? E, por tanto, eu creo que, bueno, que algunhas veces é así unha visión máis melancólica que ten que ver coa visión das festas patronais aquí ou en outros sitios que con unha realidade que eu creo que nestes anos a vida ten cambiado e no que ten que ver coas festas tamén o mundo ten cambiado moito, non? E as festas patronales non se teñen abstraído desos cambios que se teñen producido na forma de vivir, na forma de comportarse, na forma de vivir o ocio, de disfrutalo por parte da cidadanía e, por tanto, eu creo que tamén unha corporación que se empeñen a anclarse en unhas festividades ou unha tipoloxía de festas de hai 50 anos e non ver a adaptación á actualidade e a adaptación tamén a novas ofertas que pode ver agora sin olvidar a tradición e sin olvidar que efectivamente hai unhas festas patronales que hai que respetar, eu creo que tamén está un pouco fora da realidade e, desde logo, eu que si podo asegurar é que se comparamos a programación de festas e eu conserveno e agradezco moito telo encontrado outro día facendo limpeza de arquivo, non? Comparamos esa programación ca programación que existe ahora mesmo na actualidade, pois eu podo asegurarlle que non é que duplica as actividades, que as triplica, incluso as que duplica en algún caso, non? Porque xa digo que únicamente nas festas patronais antes había 2 actividades, excepto o día que había partido de fútbol, o resto era banda, orquesta, banda, orquesta, banda, orquesta, e no medio, nada, non? Entón, bueno, eu creo que a proposta que nos presentamos aquí é a axeitada e a que ten o consenso en este caso, tamén, non só da xente da inmensa maioría, eu creo que da xente da Allariz, senón tamén dos sectores comerciais hosteleiros, e por eso, bueno, nos traemos esta proposta, non por un empecinamento do grupo de goberno, sino porque detrás tamén, bueno, pues hai unha sociedade en Allariz e unha actividade comercial que tamén respalda esta proposta, non sei se hai alguna cuestión que irán... Empezando por final. Evidentemente, xa temos dito outras veces, en festas tradicionais hai que adaptalas ao tempo que vivimos. Curiosamente, en Galicia, xa temos dito máis veces, é a comunidade autónoma de España que ten maior número de festas de carácter tradicional con orquestas e actuacións musicais vinculadas ás festas tradicionais, pero en Allariz prodúxose unha desvinculación dese tipo de festas porque non se poñen os medios do propio Concello. Poñendo o exemplo que se fai un momentiño, fai 40 anos, a festa do boi non tiña o pulo que ten actualmente. É querer. É dicir, se se quere, se le dá pulo ás festas tradicionais tamén, adaptándose aos tempos en que vivimos. Se non se quere dar pulo, pois evidentemente morren. Claro, o que non podemos efectivamente é facer unhas festas tradicionais iguales ás de fai 30 anos, pero teremos que adaptar e poñer os medios. Segundo, a mesma explicación que se dá para o Venres de San Bieito podría se dar para o Venres do Boi. Si o Venres de San Bieito podemos pasar sin festa porque os veciños de aquí xa están aquí e os locales de todas formas van a abrir, si o Venres da festa do Boi, non queremos suprimir a conste, se suprima a festa, os locales tamén abrirían. A explicación é a mesma, igualiña de todo. Que pasa con martes de carnaval?
Non, que estamos favorecendo que se nos vayan os vecinos de aquí a outras festas máis relevantes de festas de carnaval que hai fora de Allariz. Como hai no Triángulo Máxico, hai en Viana, no propio Ourense, en outros sitios. Favorecemos que, efectivamente, sí, os nosos vecinos marchen o martes de carnaval a outras localidades. A explicación do vendres non nos vale, porque a explicación pode se aplicar a festa do boi. Entón, se a festa do boi ten vendres festivo, ese mesmo criterio pode se aplicar ao vendres de San Diego. A diferencia é que hai interés en potenciar esa festividade e no outro non hai ningún interés. Millor que se funda, que nos olvidemos que é unha melancolía que temos algúns de mantener as festas tradicionais de San Diego. Bueno, eu creo que o tema está efectivamente debatido. Eu creo que unha mostra de que o Concello non quere que se funda esta festa e que a sufraga con fondos propios, a diferencia da festa do boi, que se sufraga con aportacións dos veciños que a propia comisión vai casa a casa para facelo. Se non quixéramos facelo así, pois entonces o que faríamos sería non facer esa aportación de fondos propios que se fai por parte do Concello para que esas festas se podan celebrar. Eu creo que as posicións de cada grupo están suficientemente expresadas. Por lo tanto, eu creo que compre que sometamos a votación e tomar unha decisión con respecto a este asunto. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista, e cos votos en contra do Partido Popular. Punto número 3. Elección de xuíz de paz titular. Bueno, por parte do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia comunicouse a proximidade do vencemento do período de 4 anos para os que foi designado o actual xuíz de paz e que, por tanto, que procedía a elección de novo xuíz de paz titular. Para eso, o que se fixo foi publicar a convocatoria no Boletín Oficial da provincia de Ourense e dentro dese plazo presentáronse 7 solicitudes. María Dolores Álvarez Blanco, Purificación Álvarez Domínguez, María Jesús Garza Mariño, Roberto Martínez Fernández, Eladio Medel Iglesias, Elías Piñeiro Vila e Beatriz Seara Seara. O que corresponde agora é proceder á elección de xuíz de paz entre os propostos. Foron enviados os membros da corporación a documentación relativa a todas as propostas que se presentaron. E agora, en primeiro lugar, o que debemos votar é a elección, a forma de elección de xuíz de paz e, por tanto, a votación en urna ou non de elección, como se ten feito en outras ocasións tamén, a elección en urna ou non do xuíz de paz e despois proceder á propia elección de xuíz de paz. Para iso foron repartidas xa papeletas que creo que xa tendes, todos que teñen todos os membros do grupo de goberno e, por tanto, procedemos primeiro á votación de si se fai a elección efectivamente en urna. Por tanto, votos a favor da elección en urna. Apróbase por unanimidade a elección en urna de xuíz de paz titular e corresponde agora proceder á elección. Por lo tanto, cada un cubra a súa papeleta, eu non a teño coberta aínda. E, por lo tanto, procedemos á elección. Si les parece a todos os membros da corporación, empezamos por orden. A partir de empezamos por o Grupo Socialista e empezamos xa con a mesma orde da mesa, procedendo á elección. Vai a auxiliadora vota. María del Carmen Pérez González, José Daniel Rodicio Pérez, Alberto Conde Rodríguez, Bernardo Varela López, María Isabel Poisa Rey, María Elena Rodríguez Suárez Esteve,
María López Rodríguez, Iago Santas López, Olga Quintana de Besa, Samuel Conde Conde, María Cristina Cid Fernández. Vaya a procederse ahora ao reconto. Beatriz Seara Seara, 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 Eladio Medel Iglesias, Beatriz Seara Seara, Beatriz Seara Seara, María Dolores Álvarez Blanco e Eladio Medel Iglesias. Pues Beatriz Seara Seara, 9 votos. Eladio Medel Iglesias, 2 votos. E María Dolores Álvarez Blanco, 1 voto. Queda elexida, polo tanto, sui de paz titular Beatriz Seara Seara. Seguinte punto na orde do día: modificación do réxime de dedicacións exclusivas aprobado polo Pleno da Corporación na sesión do 27/6 de 2019. No Pleno da Corporación celebrou con data do 27/6 de 2019 no Pleno de Organización, deuse traslado tamén da proposta de relación de cargos da Corporación con dedicación exclusiva ou parcial. En este tempo, no día 26, procese unha modificación. O feito de que Bernardo Varela López fora elexido diputado provincial polo grupo do BNG fai que presente un escrito con data do 17/7/2019 renunciando á dedicación exclusiva que tiña recoñecida polo Pleno da Corporación, ou ser recoñecida unha dedicación exclusiva por parte da Diputación Provincial, como decía, en calidade, en relación a esa calidad, a esa elección como diputado polo grupo municipal do BNG. Tendo en conta esta circunstancia e tendo en conta tamén que María López Rodríguez pasa a desempeñar unha área con un reparto de competencias importante, promoción económica, turismo e comercio, e que eso non supón ningunha modificación no que ten que ver co aprobado nos orzamentos do Concello en cuanto a dedicacións exclusivas ou parciais para o exercicio 2019, e tendo en conta, como decía, que este Concello xestiónase directamente por a Administración e, por lo tanto, son os concelleiros os que exercen directamente a dirección do propio Concello, parécenos que o millor é traspasar esa partida presupuestaria no que ten que ver coa dedicación de Bernardo Varela para que poda ser María López Rodríguez que desempeñe as funcións propias da área de promoción económica, turismo e comercio, unha dedicación exclusiva que tería a mesma retribución que tiña Bernardo Varela, eso quere dicir 26.383,98 euros en 14 pagas de 1.884,57 euros de retribución bruta mensual. Aparece desglosado no cuadro que se asunta na proposta perfectamente detallado que corresponde co salario bruto, que corresponde co rateo das extras, a seguridade social con cargo ao Concello, por tanto, o custo mensual, a retribución anual e o custe anual
que ascende a 34.972,08 no que ten que ver coa seguridade social, máis co coste salarial da propia dedicación exclusiva e que, como decía, non modifica en nada o que foi aprobado, a consignación que foi aprobada e que está establecida dentro dos orzamentos do Concello do ano 2019. Por parte do Grupo Popular? Nos xa, como dito outras veces, consideramos que este estivo unha dedicacións exclusivas que hai no Concello, non obstante, igual que no pleno anterior, tendo en conta que non se modifica a partida das dedicacións exclusivas que hai e que é unha sustitución dunha persona por outra, vamos a absteñar. Por parte do Grupo Socialista? Eu, dentro do Grupo Municipal Socialista, anuncio tamén a nosa abstención, o que quero tamén matizar é que tres dedicacións exclusivas, porque finalmente son dúas completas e unha partida, parecen excesivas tamén, dado que somos un dos concellos da provincia con máis dedicacións sufragadas polo erario público, ademais do concello máis endeudado da provincia. Así mesmo, queremos pedir tamén que, dado que esta importante cantidade de recursos se van devengar puntualmente cada mes os concelleiros con dedicación, esperamos que se faga o mesmo coas partidas que corresponden aos grupos políticos que pertenecemos á corporación. Ben, vamos a someter a votación, entonces, a dedicación de María López Rodríguez. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, coa abstención do Partido Popular e do Partido Socialista. Ahora, adiantei xa, cando entrábamos ao salón de plenos, que este Grupo Municipal vai a propor o debate dunha moción que non estaba incluída na orde do día e, por tanto, vamos a solicitar que se incluya por trámite de urxencia e vamos a justificar o motivo polo que o facemos así, para darlle a palabra xa, en este caso despois ao noso portavoz do Grupo Municipal, a Bernardo Varela López. O lunes pola tarde producese unha reunión na Diputación dos portavoces dos diferentes grupos que están presentes na Diputación para tratar un tema fundamental para os concellos, que é o Plan Único. En esa reunión, a que non asiste o Partido Popular, pero sí o resto dos grupos, chegase a unha serie de consensos, sobre todo entre o Grupo Socialista e o Grupo Municipal do BNG sobre a necesidade de insistir na petición dun plan único para esta provincia e a vista que se trasladado por parte de Bernardo Varela, a vista de que parece que hai intención por parte da Diputación Provincial de someter os orzamentos da Diputación ao mes de setembro, someteros a debate ao mes de setembro e, por tanto, non estaríamos xa en disposición de facer dentro dos plenos ordinarios do propio Concello a presentación desta moción, porque sería con anterioridade ao debate na Diputación a presentación desta moción. Decidimos por ese motivo presentar esta moción en este pleno e que sexa tramitada por trámite de urxencia. Como todos os membros da corporación coñecen, para poder facer o debate desta moción é necesario que votemos antes a admisión ou non na orden do día deste punto en base ao artigo 91 do Reglamento de Organización e Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Por lo tanto, procede antes de nada someter a votación ou non a admisión deste punto na orden do día, este trámite de urxencia, e despois, en caso de ser favorable, se procedería a presentación da moción, o seu debate e despois a súa posterioridade de votación. Por tanto, vou dar un turno de palabras aos grupos para que expresen a súa opinión e despois procederíamos a votar este trámite de urxencia. O Grupo Popular? Antes de expoñer o noso punto de vista, quixera saber se esa reunión do lunes existiu Democracia Orense e existiu Ciudadanos. Asistiron todos, excepto o Partido Popular. Non estamos de acordo na incorporación por urxencia deste tema ao orden do día. Últimamente parece que se incorporan temas de urxencia que desde o noso punto de vista non o son. É dicir, en este caso, o grupo do Bloque Nacionalista Galego ten un representante en a Diputación e pode defender os intereses do Bloque Nacionalista Galego como tal representante do Bloque.
non é necesaria unha reunión, unha incorporación como urxente no tema do pleno de Allariz para despois levar o tema necesariamente ali a Diputación. Creo que hai unha institucionalización do procedimento que se leva a cabo na Diputación. En esa institucionalización hai un representante que é concelleiro neste caso de Allariz e que pode representar os intereses de todo o bloque, de todos os concellos da provincia que estima oportunos, presentando a moción cos partidos que estima oportunos. Por consiguiente, non vemos a urxencia que pode haber en traer este tema hoxe ao pleno de hoxe. Entón, non estamos de acordo en que se acepte esa urxencia, que, por outro lado, xa, repito, non é o primeiro tema de urxencia que se solicita desde o noso punto de vista de forma inadecuada. O Grupo Socialista. Dende o Grupo Municipal Socialista vamos a votar a favor do trámite de urxencia, pero sí que é certo que a mí me gustaba máis que fora unha proposta conxunta, igual que na Diputación estábamos de acordo BNG e Partido Socialista, pero bueno, dada a importancia do tema, que sí que consideramos que ademais é algo que urxe, sí que vamos a votar a favor do trámite de urxencia. Eu solo unha cuestión con respecto a eso, eu creo que se hai algo de que non ten abusado esta corporación municipal, en realidad ningún dos grupos desta corporación municipal, é traer asuntos por trámite de urxencia, son excepcionales e contadas as ocasións as que se teñen traído trámites de urxencia aquí, e por lo tanto, bueno, eu creo que en este caso, pois si há lugar facelo por a importancia que ten para a propia financiación dos concellos un asunto tan vital e tan importante como este, creo que é necesario que os concellos nos pronunciemos e, por tanto, está máis que justificado que isto se debata nos concellos, igual que se fixo na sesión do 29 de setembro de 2017, que tanto o Grupo Municipal do BNG como o Grupo Municipal do Partido Socialista presentaron unha moción que foi debatida, unha moción cada un dos grupos, que foi presentada en ese pleno e que foi debatida en ese pleno e que xa en aquel momento, bueno, pues facíamos fincapé na importancia de que este debate se dera nas corporacións municipales porque somos os realmente afectados por este asunto. Por lo tanto, vamos a someter a votación primeiro admitir ou non a trámite, admitir ou non esta moción no trámite de urxencia para que se sea incluído na orden do día. Votos a favor, votos en contra. Apróbase cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. E vamos a dar agora, entonces, proceder agora ao debate da propia moción. Para iso ten a palabra o primeiro teniente de alcalde e portavoz do Grupo Municipal do BNG, Bernardo Valente. Bueno, pues moi boas tardes a todas e a todos. En relación co que decía a voceira do Partido Socialista, efectivamente este é un tema que estamos a traballar en conxunto distintos grupos políticos. Anunciei xa ao voceiro na Diputación que hoy vamos a levar coa máxima ausencia a todos os concellos onde fora posible, porque consideramos un tema capital. Frente ao que decía o voceiro do Partido Popular nesta ocasión, nós sí que consideramos, e así consideramos todos os partidos que estamos aí presentes, e constanos que Democracia Ourensana neste caso lle constatou o señor presidente da Diputación Provincial que non esta reunión e que podían acudir a ela, declinaron esa oferta. Bueno, pois que sí que é un tema capital para os concellos. Como non vai ser un tema capital se estamos a falar dos cartos que os concellos de Ourense vamos a recibir da Diputación Provincial para o próximo ano. En relación con isto é máis. Voulles a dar un dato, e é que a moción que vamos a debatir hoxe é unha moción que presentou o Partido Popular de Lugo no ano 2000, teño aquí a copia, no ano 2016, o 21 de decembro de 2016 exactamente, Elena Candia López, que como vostedes saberán é a voceira do Grupo Provincial Popular na Diputación Provincial de Lugo, presentou esta moción prácticamente verba por verba igual a que nos presentamos hoxe no Concello de Allariz. Por lo tanto, entendo que si o Partido Popular de Lugo lle parecía moi importante que houbera un plan único de colaboración cos concellos da provincia de Lugo, entendo que o Partido Popular de Ourense lle parecerá fundamental que exista un plan único de colaboración cos concellos da provincia de Ourense por parte da Diputación Provincial de Ourense. Se non, a verdade é que me extrañaría, non o entendería. A partir de aí, nesta moción, o que se expón é que, a toda agora, a realidade é que, desgraciadamente, non se ten feito un reparto equilibrado, un reparto con uns criterios obxectivos na Diputación Provincial de Ourense. E o que se propón é algo que non propón o Concello de Allariz, nin este voceiro, nin o Grupo Municipal do Bloque, nin o Bloque en xeral.
nin o Partido Socialista. É algo que propón a FEGAM, a Federación Galega de Municipios e Provincias, e que está implantado desde fai anos na Diputación Provincial de Pontevedra, desde fai anos na Diputación Provincial de Lugo e tamén na Diputación Provincial de Coruña. O sea que na Diputación Provincial de Lugo efectivamente tivose en conta esta moción do Partido Popular para que existira uns criterios obxectivos que garantiran condicións de igualdade e obxectividade para todos os concellos da provincia. O que se trata, pois, é de tratar os concellos da provincia de Ourense como maiores de idade. Agora mesmo, o que se fai cos concellos da provincia de Ourense é ir ali a pedirlle ao señor presidente que teña a ben facer unha dádiva cos cartos públicos no sentido de conseguir que se conceda unha axuda para un tema concreto. Isto é un salto cualitativo no senso de que pasaríamos a dispoñer de uns fondos todos os anos que os concellos xa saben que lle chegan e que vai ser o concello o que decida en que os vai a invertir. Como os vai a xestionar, se vai ser nun plan único de emprego, se vai ser en amortización de débeda, se vai ser en novas inversións, se vai ser en servicios sociais ou se vai ser en festas. E iso é o que se trata nesta moción, ni máis ni menos, que como indico, a poden ler e donde pon Grupo Provincial do BNG, poñen ustedes Grupo Provincial do PP de Lugo e é exactamente a mesma. Non pedimos outra cosa. Evidentemente, ao final, aquí, cando nos referimos ao Pleno da Corporación Provincial, pedimos ao Pleno Provincial da Corporación Provincial de Ourense, non a de Lugo, non? Iso faltaría. Pero os criterios son totalmente obxectivos, neste caso do reparto. En que consiste ese reparto? Nun criterio no que sería que entre un 30 e un 40% dos fondos da Diputación, estamos falando de 30 millóns de euros, un 35% neste caso, o que pedimos, que pasen a ser repartidos mediante estes criterios obxectivos que non son ni máis ni menos que poboación, superficie, avellentamento poboacional e número de núcleos. E isto valdría para todos e cada un dos concellos da provincia de Ourense. Agás para a capitalidade, que como todos ben sabemos, non é o obxectivo prioritario da Deputación, posto que ten máis de 20.000 habitantes. A partir de aí, un mínimo de 150.000 euros para os concellos máis pequenos, que en calquer caso pasaría dos 200.000 sempre por estes outros criterios obxectivos que se propoñen, e un máximo, un teito por enriba, estaría cifrado nos 650.000 euros para que os concellos máis grandes, poñamos neste caso o Barco de Valdeorras, Berín, pois tampouco levaran unha parte excesiva deses 30 millóns de euros. É dicir, que o que se pretende é a obxectividade e, sobre todo, a colaboración cos concellos máis pequenos. Estamos falando, para que teñamos unha idea do que significa isto, que en concellos do entorno do noso, por poñer un exemplo, non? Como serían Ortigueira, na provincia da Coruña, con 6.064 habitantes, están percibindo unha cantidade de 1.200.000 euros de plan único provincial. O concello de Guitiriz, na provincia de Lugo, está recibindo 327.000 euros. O concello de Valga, na provincia de Pontevedra, recibe en torno a 500.000 euros. O concello de Allariz, como vostedes saben, na provincia de Ourense, recibe 68.000 euros. Fago miñas as miñas palabras, as palabras de Francisco García, o anterior alcalde deste concello, cando decía que en este sentido unha lástima que o concello de Allariz non este na provincia de Coruña, posto que recibiríamos infinitamente máis da nosa Deputación Provincial. Por poñer un exemplo de concellos pequenos, estaríamos falando que o concello de Corcubión, con 1.600 habitantes, de 2 parroquias, percibe na provincia de Coruña 220.000 euros. Fornelos de Montes, na provincia de Pontevedra, recibe 379.000 euros. Meira, na provincia de Lugo, con só 2 parroquias, percibe 215.000 euros. O concello de Baños de Molgas, aquí ao Carón, con 1.700 habitantes e 13 parroquias, percibe 68.000 euros. Pero que incluso poderíamos falar de concellos do PP, concellos do PP que teñen esta mesma situación. Están
moi por debaixo do que percibirían en outras provincias. Non é un tema de discriminación por partidos. Agás 3 ou 4 concellos que salen moi beneficiados por esta situación na nosa provincia, isto é un tema que vai moito máis alá dos partidos políticos. É un tema de xustiza para os concellos desde a Diputación Provincial de Ourense. Vou aí o que caso evidentemente que máis nos atañe para que vexamos se isto é un tema a debatir nun pleno municipal da Corporación de Allariz ou non. Estamos a falar de que o Concello de Allariz, con este modelo de financiación, que, insisto, non sería máis que o 35% do presuposto da Diputación Provincial, é dicir, que ainda lle quedaría ao señor Presidente o 65% do presuposto da Diputación para o que estimara máis urxente e importante para a provincia, que ao mellor nós non o compartimos, pero tería 65% para seguir adicándolle, o Concello de Allariz pasaría a ter a súa disposición 482.000 euros anuais, frente aos 68.000 que recibimos a día de hoxe entre plan provincial e plan de emprego, 48.000 e 20.000. Creemos que, evidentemente, este é un tema da Corporación Municipal de Allariz e das outras 91 corporacións municipais da provincia de Ourense, porque é un tema capital para a posibilidade de desenvolvemento dos nosos concellos e das posibilidades de desenvolvemento no seu espazo vital dos veciños e veciñas destes 91 concellos. A verdade é que, se isto non é un tema para debatir aquí, non sei cal iso será. Por lo tanto, nós o que pedimos é o respaldo a unha serie de acordos que se traslucen aquí o remate na nosa proposta, creo que son bastante asumibles. Que no vindeiro orzamento da Diputación, que ese é o motivo de urxencia, posto que, como ben saben, a Diputación de Ourense é a campeona de presentación de orzamentos e en setembro xa vamos a ter o orzamento aprobado, a finais de setembro, non podemos agardar máis, sabemos por qué, pero ten que ser en setembro. Que no vindeiro orzamento da Diputación, e tendo en conta os criterios xa establecidos por a FEGAM, se faga o reparto aos concellos da provincia a través dun plan único de investimentos, que se sitúe na fronteira do 1/3 do total de orzamento, como xa están a facer as restantes diputacións galegas. Aquí podo informarles que outro día, falando co vicepresidente da Diputación de Coruña, a Diputación da Coruña xa está por enriba do 50% hoxe dos orzamentos repartidos con criterios obxectivos co acordo unánime de todos os partidos políticos. Segundo, que a Diputación suplemente no actual exercicio orzamentario as partidas destinadas á cooperación cos concellos, plan provincial, plan de emprego, etc., dotando dos recursos necesarios para modificar as actuais cantidades de reparto ata situadas nos índices semellantes ao resto das diputacións do país. Fíxense que este que copiamos textualmente, porque o mellor incluso na provincia de Ourense poderíamos falar de outra forma, pero que este é textualmente o que poñía a diputada provincial Elena Candia en Lugo, polo Partido Popular. Que os recursos públicos, os recursos de todas e todos se repartan de xeito obxectivo e responsable na percura dunhas mellores condicións de vida para os nosos conveciños e conveciñas. Parece que este punto deberíamos de estar todos de acordo. E por último, que estes acordos sexan trasladados ao pleno da Corporación Provincial aos efectos oportunos. Sinceramente, creo que os acordos, no tema concreto de acordos, non estamos nin faltándolle a ninguén, nin dicindo nada en contra de ninguén, sino algo a favor de todos os veciños e veciñas e, por suposto, dos concellos nos que habitan a provincia de Ourense. Nada máis e moitas gracias. Para a exposición por parte do Grupo Popular. Nós en ningún momento dixemos que isto non for un tema importante. O que si dixemos é que non considerábamos que isto era justificar ausencias, son temas distintos. Por suposto que é un tema importante. O que pasa é que como tema importante precisamente deberíamos ter tempo para estudiarlo. Eu quixera saber e ter máis información sobre cuáles son os gastos totales da Diputación, cuáles son os gastos correntes, cuáles son os gastos de personal, o porcentaxe que representan esa inversión sobre o total do orzamento da Diputación, que porcentaxe se destina a cada unha das partidas, a cada un dos capítulos, para poder ter unha opinión. O sea, eso é de sentido común. Entón, non lle quito importancia ao tema porque ten. E pareceme ben que se trate de defender un sistema xusto, como non podía ser de outra maneira. Evidentemente, hai que dar explicación a todas as cousas, pero, a ver,
que a información que temos, incluso que a propia moción leída sobre a marcha, non temos información suficiente para poder opinar o que representa o que se pide. Entonces, solicitamos que para outra ocasión que presenten isto con tempo suficiente para poder estudiar adecuadamente. Non lle quitamos importancia ninguna. O que sí dicimos é que non nos parece un tema como para levarlo con urgencia en este momento en que nós non temos información suficiente para poder decir, bueno, que pasa, se se pode chegar aí, non se pode chegar, o que se pode facer. Entonces, anunciamos que nos vamos a abstener, pero non lle quedamos importancia ninguna ao tema. De todas formas, bueno, convén recordar tempos pasados, por exemplo, na época do bipartito, cando entraron aquí monedas de millóns de euros, entonces en aquel momento non se solicitaron repartos proporcionales de partidos únicos e cosas por estilo. Aquí entraron, foi o municipio de todo Galicia que recibiu o maior número de inversións por habitante, pero con moita diferencia sobre o seguinte. En ese momento non protestamos. Benvido ser, desde logo, convén un poquinho de coherencia. En cuanto á explicación, volvo ao que dixen das festas de antes, inexplicable o do Venres de San Dieito. Bueno, hai cousas que hai que lle dar sentido e explicación, pero vamos, sin datos suficientes non podemos responder. Parte do Grupo Socialista? Sí, non orientamos o variado a votar a favor, simplemente porque se trata dunha cuestión de xustiza. Estamos a favor dun reparto obxectivo, riguroso e non discrecional, igual que se está a facer xa en Pontevedra, Lugo ou Coruña, onde gobernamos en coalición. E ademais deso, trátase tamén de desmantelar unha vez por todas o modelo decimonónico e caciquil do señor Baltar. Eu, só con respecto a este asunto, xa para proceder á votación, eu creo que efectivamente é un tema dunha importancia vital para os concellos, dunha importancia tan vital para os concellos como que estamos falando da propia financiación e dunha financiación, ademais, que iría, bueno, pues, e daría a posibilidade aos concellos de ser eles os que les iran a que destinan os fondos, e non que fora outra administración a que decide por eles, non? Solo eso a mí xa me parece suficientemente importante. Pero eu creo que hai algo que o presidente da Diputación ou non sabe ou non quere saber, e é que en esta provincia, igual que nas outras, non hai eleccións á presidencia da Diputación. Ni Baltar, ni ninguén outro se presenta. Hai unhas eleccións específicas que fan a que se presente a presidencia da Diputación con un programa específico para que os cidadáns voten ou non se queren que esa persona sexa presidente da Diputación. E, por tanto, que a labor das Diputacións é de auxilio aos concellos. Ademais, os concellos de menos de 20.000 habitantes, que para o que naceron nos seu día as diputacións, e de que algúns somos contrarios á existencia das propias diputacións e que esos fondos pasaran directamente sin intermediarios aos propios concellos. Pero en realidade eso é así, por tanto, estamos falando dunha diputación que é unha administración que debería facer un reparto obxectivo dunhos fondos para auxilio dos concellos. E, por tanto, se iso é así, non há lugar a que ni Baltar, ni ninguén outra persona, ni ninguén outro candidato ou candidata de ningún partido se presente con un programa que faga que incluso no propio territorio, neste caso, Concello da Llei, se presenten propostas para os próximos anos que nin pediu ninguén da corporación, ni pediu o grupo de goberno, ni pediu ningún vecino, non? E, por lo tanto, intentando facer unha administración paralela ou suplantando os propios gobernos municipais, coa Endesa non é ni a labor ni o traballo das diputacións provinciais, que nos parece, bueno, pues que, ao final, todo isto, o que esconde, bueno, pues son unha forma de control por parte non só de outros concellos, senón de propios concellos e de concellos afíns, que fai dificilmente posible que nos convirtamos en unha provincia pues que se sitúe na modernidade e non na cola na que estamos agora en todos e cada un dos parámetros que podamos defender. Nos, no que ten que ver cos fondos da Xunta de Galicia, defendimos co bipartito e defendemos agora e defendimos sempre que o reparto que se fixera aos concellos se fixera tamén con uns criterios obxectivos, e por eso defendíamos en aquel momento e seguimos defendendo agora, tanto como o BNG como membros da FEGAM, que tamén o facemos, que a Xunta dote de fondos suficientes ao plan de cooperación local para que os concellos sepamos tamén ese reparto, como se fai, con que criterio se fai, con que objetividade se fai, que por tanto que sepamos, bueno, pues que fondos nos van a corresponder por parte da Xunta de Galicia e non só esos 27.000 euros que recibimos ahora a través dese plan de cooperación. Por tanto, todo, e xa o defendíamos tamén en aquel momento, e están as actas aí para comprobalo,
todas as subvencións que a Xunta de Galicia publica ou que a Diputación, en este caso, se falamos da Diputación, publica e que nos obrigan a estar continuamente tramitando burocracia, que vayan a engrosar esos millos, que vayan a engrosar ese fondo de cooperación local e que se reparte con criterios obxectivos acordados coa FEGAM. Por lo tanto, nós tamén aceptaríamos e aprobaríamos, poden estar seguros, unha moción en ese sentido de que todas esas subvencións que se fan desa maneira pasaran a ese fondo de cooperación local, porque podo asegurarles que este Concello saldría bastante máis beneficiado. E eu creo que, efectivamente, decía antes que nos presentamos unha moción no pleno do 29 de setembro do ano 2017, na que por parte do Partido Popular, eu creo que agora que hai un balance, estamos no 2019, se pode ver se efectivamente se foi así ou non, na que se nos decía que unha diferencia de criterio en realidade, non? A proposta que nos facíamos e como se está facendo o reparto actualmente en ese momento, no 2017, na propia Diputación. Pero decíase textualmente, pero é innegable que a Diputación presta os seus servicios aos concellos e á vista están os resultados. Eu creo que se iso é así, á vista están os resultados que allá están esperando desde o ano 2016 que se atendan as súas peticións, algunhas delas aprobadas por unanimidade por este pleno da Corporación. E, por tanto, non é real, non é verdade, que, efectivamente, ahora 2 anos despois que podemos ver e que podemos evaluar, que eso se atendera. E continuábase, dicindo por parte do Partido Popular, os concellos tamén poden facer uso das canles adecuadas para negociar co presidente da Diputación. A nós nos gustaría, a lo menos xa non pido máis, que collera o teléfono. Xa, con eso, eu creo que xa nos conformaríamos e nos parecería, hasta xa, tal e como está isto, hasta nos parecería unha canle adecuada, que se colla o teléfono. Por lo tanto, bueno, eu creo que por parte do Partido Popular, que se acababa dicindo, nun caso os concellos xestionarían libremente e noutro a Diputación e quen os atribúe en base aos proxectos que se presentan, e creo que ahora mismo na situación na que estamos e en base ao que expuña o noso portavoz, ni os concellos podemos estar xestionando libremente esos fondos, ni a Diputación atribúe os fondos en base aos proxectos que presentan. E eu creo que nós somos un bo exemplo. Por tanto, eu creo que a pertinencia desta moción, antes de que se debatan esos plenos, esos orzamentos da Diputación, é importante. Eu creo que toda a labor que se está facendo, tanto por parte do Grupo Socialista como do Grupo Municipal na Diputación, é importante, e é importante porque nos estamos xogando a financiación dos concellos e, por tanto, eu creo que as corporacións de todos os concellos, independentemente da cor que sexa e de quen goberne en cada unha das corporacións, deberíamos de forma unánime, igual que se fai na Diputación, na FEGAM, en tantos e tantos asuntos, pois de forma unánime situarnos tamén a favor de que se nos considere, como decía o portavoz, maior de idade e que podamos recibir ese reparto obxectivo de fondos. Por lo tanto, eu creo que sí que efectivamente hai unha pertinencia importante no que ten que ver con esta presentación da moción, e o que sí que é verdade, é que sinto que efectivamente sexa por trámite de urxencia e non fora, non tuveramos esta circunstancia o luns que fixera posible incluíla tamén na orden do día. No noso descargo, creo que tamén é verdade que este tema é un tema que coñecemos de sobra tamén todos os grupos, que temos debatido todos os grupos tamén, e, por tanto, a petición que facemos aquí e que estamos apoiando, como decía, en todas as instancias, tanto o BNG como o Partido Socialista, é coñecido tamén por parte do Grupo Popular estas posicións que nos temos. Eu creo que tampouco é unha posición pola nosa parte que colla desprevenido a nadie con respecto á nosa posición de reivindicación dun plan único para a provincia de Ourense. Podemos entonces... perdón. Un segundo, plano breve. A intervención da señora alcaldesa pon en evidencia o que comentaba antes do tema de urxencia. A pesar da urxencia, a señora alcaldesa tivo a ocasión de acudir á hemeroteca, cousa que nós non podemos facer. É dicir, hai urxencia, pero, desde logo, se puderan preparar o tema, o portavoz, neste caso, do Bloque Nacionalista Galego, evidentemente está preparando o tema e ten información, e a señora alcaldesa tivo a ocasión de acudir e ter información suficiente, que nós non tivemos, porque se nos entregou a moción este pleno. E os propios comentarios da hemeroteca que fai do pleno de fai 2 anos corrobora esa situación. Dicir, hai unha certa indefensión por nosa parte frente a toda a información que dispón o grupo de goberno. Non sei se por parte do socialista, por parte do grupo socialista hai algo.
Bueno, pues procedemos entonces a votación. Votos a favor da moción presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Votos en contra. Abstencións. Apróbase cos votos favorables do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista a moción presentada e coa abstención do Partido Popular. No punto número 5, en apartado xa de robos e preguntas, non hai presentado por escrito ni robos ni preguntas, non sei se hai de forma verbal algún robo, alguna pregunta por parte do Grupo Popular, non, por parte do Grupo Socialista. Con respecto a toda a ampliación das piscinas, queríamos saber por que se entregaron as obras de ampliación das piscinas municipais fora de prazo, cales foron as causas do retraso e se sufriu algún incremento o orzamento inicial da obra. Non se entregaron fora de plazo, foron entregadas no plazo que a empresa se presentou. A única modificación que hubo foi de uns días, pero que estaba justificada porque fixemos un pequeno cambio para garantizar a estanqueidade do vaso e, por tanto, foron 4 días os que hubo aí, no que ao final se decidiu facer o derribo total da piscina anterior e non conservar as dúas paredes laterales que había, de maneira que pudera facerse un cofrado completo de toda a piscina. E despois hubo 2 días aí no que non se pudo proceder ao pulido do vaso para pôr a lámina impermeabilizante que leva a piscina, porque a choiva impediu que se pudera facer ese pulido da piscina. Con respecto ao resto non hubo retrasos. O que sí que hubo un retraso no comezo das obras con respecto ao que estaba previsto inicialmente, porque por parte da Diputación Provincial retrasouse moito a entrega da delegación para poder facer a contratación das obras por a nosa parte. Por tanto, a contratación foi tardía, pero por parte da Diputación non se fixo entrega a documentación necesaria que nos autorizaba a facer para a nosa parte a contratación. Fixemos reiteradas chamadas, fixemos múltiples xestións para que se fixera, posto que estábamos falando dunhas piscinas e, por lo tanto, era necesario que as obras estiveran para o inicio do verán, pero, bueno, unha tardanza importantísima por parte deles a ese respecto, e iso, bueno, fixo que se retrasara o inicio. Unha vez que empezaron as obras, a verdade é que non, que o retraso tiña que ver con estas dúas cuestións, pero que tiña que ver con uns días. O incremento, no que ten que ver co incremento de precio, o Concello terá que asumir un sobrecoste de 4.000 euros, de 4.100, non me acordo ahora cuánto era, porque efectivamente o feito de que decidíramos non aproveitar esas dúas paredes laterales para evitar que pudera haber, por coterreo que pudera requisar ou por outras cousas facer o encofrado completo do vaso e non aproveitar esos dous laterales que poderían ser aproveitados, pois sí que supuña un sobrecoste dos 4.000 euros que nos parecía que a longo plazo pois que era mellor facelo desta maneira que da outra. E non hubo, agora mesmo, o que teña coñecemento, máis demora que ese. Pero, segundo a documentación que temos todos, o contrato asinouse o 29 de abril. O prazo de execución establecido eran 40 días. Sen contar sábados e domingos, a obra tiña que estar finalizado o 3 de xullo. Na web municipal anunciouse a finalización das obras o 9 de xullo, casi un mes e algunos días máis. Sí, bueno, unha cousa é a entrega de obras e outra cousa é que despois o Concello necesita días tamén para cuestións que executou ali e necesita tamén para a preparación da auga, demais, sanidade e todo o demais para poder abrir ao público. Pero por parte da empresa foron uns días que estaban, bueno, xustificados, incluso, bueno, pues a cualquiera que fixera un mínimo seguimento da obra podría ver, que nós non conocíamos, neste Concello non traballamos nunca con esa empresa e a verdade que quedamos gratamente sorprendidos porque había momentos, sobre todo nos que para axilizar a obra requería pues, moita mão de obra e moito personal ali. Había momentos no que había incluso 16 personas traballando no propio vaso con cofrado para apurar. En outros momentos, efectivamente, había menos personal, pero que non dependía a evolución da obra ou non, de que hubiera máis personal ou menos, porque eran traballos que xa non dependían desa cuestión. Pero non, bueno, nós efectivamente necesitamos un tempo tamén para cuestións que fixemos nos ali para preparar a obra. Por outra banda, fai uns días houve problemas do suministro de auga en Santa Mariña. Interesa saber canto tempo se tardou en restablecer o servicio. Bueno, pues efectivamente, tuvemos unha avería importante que fixo que estuveramos 3 días sin auga, non só en Santa Mariña de Augas Santas, pero en Santa Mariña, en Mundiás, en Queiroás, en San Vitoiro, e, por lo tanto, bueno, pues esa avería na rede, bueno, pues fixo, bueno, inicialmente nos tanques e unha parte da rede, pues fixo
que tuveramos que proceder á reparación desas averías, que despois con posterioridade ademais a eso, pois hubera que volver a encher toda a rede outra vez de agua, máis os depósitos intermedios que hai, porque quedara todo vacío, que fruto desa avería tamén se producira unha avería na rede tamén, porque reventou unha parte da rede fruto desa avería inicial, e que fixo, bueno, pois verá un día maiores tamén sin agua, ahora mesmo quedou todo, está todo subsanado, e efectivamente foron 3 días os que hubo esa avería de agua. Ben, dende o grupo, dende distintas persoas residentes na Praza Lombarda puxéronse en contacto comigo concretamente para mostrarme a súa preocupación polos botellóns que se están a organizar na Praza da Torre Lombarda. Varias das persoas que me comentaron, ademais, están intranquilas independentemente de polo malestar que supón o botellón a altas horas da mañá para o descanso dos veciños, porque parece ser que hai unha persoa indixente que está a dormir na plaza. Os rapaces novos dedicanse un pouco a molestalo, insultalo. Entón, dende o Grupo Municipal Socialista queremos saber se o equipo de goberno ten noticias deste tema, que medidas podemos levar a cabo para controlar e combinar un pouco o descanso das persoas co ocio nocturno, que tampouco propomos que se mate o ocio nocturno, pero sí, cando xa entran cuestións como o ataque a unha persona indigente, insultos e demais, creo que teríamos que tomar... Sí, vamos a ver, por parte deste Concello sí que tivemos reunións cos veciños de ali, bueno, en realidad cos representantes da comunidade de veciños dali do edificio que está situados efectivamente na Plaza Torre Lombarda, e con algúns veciños que están colindantes a esa zona. Aí son varios problemas os que se superpoñen. Por un lado, efectivamente, bueno, pues hai un ocio que no verán tamén é máis habitual, de xente nova, que efectivamente sale máis á rúa, que, por tanto, que fai uso dun espacio, en este caso público, como é a rúa ou a Plaza da Torre Lombarda. Hai outra cuestión que é a que ten que ver cos horarios dos locales de hostelería que están situados en esas inmediacións, e despois tamén, aí enliza tamén o necesario descanso que veciños e veciñas desta zona teñen que estar aí, por tanto, aunar diferentes intereses, confrontar en algúns casos diferentes intereses, e en outros casos intentar facer posible que a convivencia sexa o máis factible posible dadas estas circunstancias. Hai cuestións que son competencia do Concello, e no que efectivamente tomamos nota e tomaremos medidas, no que ten que ver cos horarios comerciales, igual que estamos tomando con algún outro establecemento que tamén non está situado na mesma zona, pero que tamén ten ocasionado problemas e que ten levado a este Concello a apertura dun expediente que está en vías de alegación ahora mismo para facer a resolución definitiva, e que vai con unha proposta de peche, un peche longo no tempo. En outros casos como este, estamos con eses procesos aínda, e que teñen que ver, por un lado, cos ruidos e cos horarios, e por outro lado, con unha cuestión de seguridade pública, que xa non é competencia do Concello, sino competencia, en este caso, da Guardia Civil, no que ten que ver con cousas que teñen denunciado os veciños, como venta de alcohol a menores, ou cuestións de seguridade pública e demais. Por tanto, esas cuestións están en coñecemento tamén da Guardia Civil, e temos tido reunións con eles para verlo, e outras partes efectivamente son cuestións do Concello. Nós vamos a seguir falando con eles para eso, e para eso, por parte do Concello da Mocidade tamén esta tarde mismo se tiveron reunións para falar con todas as partes, tanto coa xente nova como coa xente maior que poda estar sufrindo algún destes problemas, intentando chegar a consensos que fagan posible esa convivencia. Teñese trasladado a xente nova incluso propostas alternativas para o uso do botellón, que non ten sido aceptado por parte deles, que pasarían así molestias tamén, pero nós vamos a seguir traballando en esa línea para intentar que a convivencia sexa o máis armónica posible. Tendo en conta tamén que hai unha cuestión tamén evidente, e que no verán efectivamente se vive máis na rúa, e efectivamente hai xente que fai uso da rúa para estar de terraceo ou para efectivamente estar tomando algo fora, e por tanto son moitos as cuestións que temos aquí que tratar e que ver con todas as partes para que esa convivencia sexa o mellor posible, pero en eso estamos, e con todas as partes estamos falando para intentar chegar a un acordo. Ben, e xa por último un rogo que ten que ver co contrato de concesión do servicio de restaurante a Fábrica de Villanova. Son numerosas as queixas que se
están a verter en redes sociais de xente do povo e xente de fora con respecto ao servicio prestado polos concesionarios da fábrica de Vilanova. Eu, que sí que fui a cenar varias veces, o corroboro unha por unha que non é a mellor atención para un edificio emblemático como é a fábrica de Vilanova na Navidad. E a relación calidade-precio deixa moito que desexar, e o que se pretende dentro do Grupo Municipal Socialista é que se verifique polo Concello e polo equipo de goberno a inversión comprometida de entre 180.000 e 200.000 euros, que nos creemos que non está por ningún sitio, e o número de persoal definitivamente contratado, posto que o compromiso asinado era de entre 3 e 10 persoas. A actuación ao servicio, insisto, é manifestamente mellorable. Ben, por parte do grupo de goberno ten habido preocupación tamén con respecto a esa concesión, quizá por cuestións diferentes das que estaban alguna coincidente, das que estaban comentando, pero bueno, é verdad que isto é un procedimento que está arreglado, que por tanto hai un concurso público, unha presentación, neste caso, de unha proposta por parte deles que cumplía con todos e cada un dos criterios que tiñan que cumplir para poder presentarse a este concurso, que por tanto foi adxudicada a xestión deste establecemento, a concesión da xestión deste establecemento a empresa que está xestionando agora, e no que ten que ver coa relación calidade-precio, o proxecto que se presentaría, efectivamente é moi diferente o proxecto que había antes. Eso non é tanto competencia do Concello, porque aí terá ser un pouco a clientela que decida se a relación calidade-precio non que se ofrecería, ou a carta que se ofrece, ou o servicio que se ofrece, efectivamente é o adecuado ou non. Hai outras cuestións que sí que teñen que ver co prego de cláusulas que estaban aí, por tanto, co visto bo que o Concello ten que dar a cuestións que son posteriores á adxudicación desa concesión, no que teñen que ver con mobiliario, por exemplo, e cuestións dese estilo. Nos, en relación a eso, xa lle fixemos ver que non era do noso agrado e que, por tanto, non tiña o visto bo o mobiliario que había ali, que, por tanto, íbamos a pasar a facer unha contraproposta de moitas das cuestións que había aí, tendo en conta que, efectivamente, a proposta que foi aprobada, que a do Fogar do Santiso, efectivamente, ten unha explotación e un modelo de negocio que é así. O sea, non ten que ver co modelo de negocio que había antes, sino que, efectivamente, isto é un local diferente, que ten que ver con unha cociña diferente e despois tamén con unha estética diferente, de mesas corridas, de estilofeira e demais. Quer dizer, que cando se presenta no prego, na presentación, e a nada, que estuvemos vendo tamén o estilo de negocio que tiñan eles e o modelo de negocio que tiñan eles, xa veíamos que efectivamente era unha proposta diferente, e iso non significa que non cumpla os requisitos para acceder á xestión deste local. No outro, no que ten que ver co outro, pois efectivamente estamos en conversacións con eles, alguna cousa xa foi cambiada, algunhas cousas están pendientes de chegar a un consenso entre o diseño que presenten e a aceptación que nos podamos facer deso, pero no que ten que ver coa carta, co menú ou con eso, sí que é unha cuestión que aí é o propio establecemento que ten que defender, e eu creo que, bueno, pois en base á necesidade que terá que facer de rentabilizarlo, pois efectivamente irá axustando. Entendo eu, pois esa carta, ese servicio e esa atención aos requerimentos tamén que se lle fagan por parte da clientela, pero sí que aí é verdad que nós son esas cuestións nas que sí que non podemos ni debemos meternos, porque non son obxecto ni da concesión, ni do prego de cláusulas, ni a carta, ni o menú, ni ese servicio. Pero sí deberemos estar un poquinho vixiantes de que o proxecto... Efectivamente, en eso estamos, vixiantes. Non sei se hai algún rogo máis, alguna cuestión máis. Bueno, pois, sin máis asuntos que tratar, levantamos a sesión, non sin antes, desexarlle unhas felices vacacións a aqueles concelleiros e concelleiras que non as disfrutaron, e un moi bo verán para todos e para todas. E nos cruzamos para o mes de setembro, para o pleno ordinario do mes de setembro. Moitas gracias.